José Cuba Vázquez, 29, Berna, Suiza, en Lugo. Estou acabando a licenciatura en Actividade Física e Deporte. Ahora mismo traballo para o clube como adestrador. Loita libre olímpica. 9 veces campeón de España, medallas en torneos internacionais, 8º no Campeonato de Europa, 11 no Campeonato do Mundo e 5º nos Xogos do Mediterráneo. Hola, bons días, atopámonos aquí en INEF, na Coruña. Bueno, a dificultade é que a meirande parte do ano estou fora en concentracións, entón é difícil compaxinar por eso, pero os profesores, como é unha carreira de deporte, entenden a miña situación. Como eles son parte no deporte, entenden isto, e a verdade é que me axudan en todo o que poden, e incluso algún en máis do que pode. O espacio ten que ser acolchado. Este o largo valdríanos, sería necesario que fora un pouco máis ancho porque a zona de loita é casi tan ancha como isto. Logo, aparte disso, hai o que se chama a zona de seguridade, que por se faz habilidades ou eso e caes fora do que é a zona de loita, para que sigas tendo zona acolchada onde cae. Un pouco rudimentario, os aparellos están todos feitos a man, que isto era un almacén. Isto estaba todo cheo de cousas, foronse levando para outros diferentes sitios. Ten ali unhas pequenas goteras naquela esquina, pequenas por decir algo. E bueno, co que traballo de todos os rapaces do clube, acondicionámoslo a como está hoxe, que a verdade é que non ten nada que ver de como encontramos. Aquí é o grosso do adestramento, o sea, sempre que estou na casa, logo adestramos aquí. Logo fanse concentracións puntuais en diversos sitios, por exemplo, aquí en Galicia fanse en Pontevedra, que é onde está o centro de tecnificación. Logo, que a selección española, se se fan en España, non se facer en Madrid, que é onde está o CAR. E logo periódicamente tamén no estranxeiro, porque o importante deste deporte é ter sparrings para adestrar. Entón, que pasa? Traer sparrings aquí é moi costoso, é difícil tamén atopar sparrings que se veñan vos. Agora temos moi boa oportunidade por rapaz que estamos, pero o máis fácil é viaxar tía onde están eles. Por exemplo, en xaneiro viaxamos a Rusia. Desplazo bastante porque polo tema da universidade. Pois a universidade teño en Coruña, a casa onde vivo teño en Lugo e o adestramento teño en Villalba, entonces son sería uns 250 a 300 km. Son como un taxista. Deronme unha beca, me parece que é a beca máis baixa que é, pero bueno, me supón bastante, pois son 12.000 euros anuais que xa me fan tranquilizarme e estar preocuparme solo para adestrar. Instalacións, por norma xeral, penso que si hai, o que si penso que están mal aproveitadas. Villalba ten 3, sin embargo tivemos que ir para un almacén porque non hai horas. Sigo ningún tipo de réxime ou dieta estricta. Intento comer san, porque evidentemente unha dieta de un deportista ten que ser sana e equilibrada, pero
nada imposto nin ningún requisito especial. O que sí, intentar controlar, porque para as competicións teño que dar un peso máximo, que son 120 ou 122 kilos, dependendo de si é oficial ou non, durante o resto do ano, pois intentando manternos sin que se dispare moito, nin baixar moito de peso, pero unha comida normal e unha dieta normal. Me gustan moito as verduras, a pasta, e o que máis como pois son hidratos de carbono. A dieta é rica en hidratos de carbono, entonces non me privo de nada. Se algún día me quero dar un capricho, non hai ningún problema, porque un día me coma, pois o que sei, calquera cosa, unha chocolatina, un helado, non me privo de nada, porque se un día me paso, pois con 15 minutos máis de adestramento xa se cura. Pero as vacacións, que isto é pois un mes o ano así, pois sí, sabes, cos amigos, pero despois por resto, pois cortaste por o que tens que facer. Pero bueno, vida social non tes moita, porque casi todo o día está de un lado para outro, pero intentas facer o máximo posible. Bueno, vivo aquí en Lugo ca miña moza. Levamos pouco tempo vivindo xuntos. O que máis lle costa é os períodos que estou fora, que cada vez pois son máis longos, porque a preparación para a Olimpiada cada vez está máis cerca. A miña familia, tanto meus pais como os tíos cos que estive vivindo durante estive estudiando, o sea, o tempo que estive en Coruña vivindo, sempre me apoyaron en todo e me dieron todas as facilidades. Bueno, aquí onde gardo parte dos trofeos, pero a maior parte están na casa de meus pais e tamén algún na casa de miña tía. Este que é o primeiro trofeo que gañei a nivel internacional, que foi nunha competición en Rusia, que quedei terceiro, e teño tamén este que foi o último que gañei, que foi a semana pasada en Alemania, nun torneo internacional tamén. Este é un recordo que me fixo o Concello de Vilalba. A placa esa foi tamén un recoñecemento que me fixo pois o equipo de fútbol do pobo tamén de Vilalba, o Racing Club Vilalbés. Estas son as medallas dos campeonatos de España, e aquí temos as dos campeonatos galegos. Logo estas son pois xa medallas internacionais, é a prenda que utilizamos para competir. E bueno, para adestrar o máis cómodo é facer tamén con mallas de licra, pero tamén se pode adestrar con pantalones cortos e logo unha camiseta, unhas botas. O único que teñen tere é que non teña nada metálico ni nada que para mancar. Aquí vedes a cremallera, pero bueno, a cremallera está subiese para arriba, que quedaría tapada co velcro, entonces non quedaría nin cordoso nin nada metálico, para non poder engancharse ni nada. A suela flexible para que non manque tampouco, porque é superficie acolchada, e o material que temos de adestramento. Estas son un pouquiño caras, son sobre 120 euros, desde 50 euros podes atopar. Aquí está os mallos especiais que nos deixa a Federación, e o único requisito é que teñen que levar aquí, como vedes, o nome do país atrás na espalda e o nome do loitador, e logo por diante tamén teñen que levar pois ou ben a bandeira do país ou ben o escudo da Federación.
Bueno, aquí o que fago é un apoio a Iván, unha axuda. É un traballo moi bonito porque ves como pouco a pouco van mellorando. Xa de ano a ano teño unha mellora brutal. O deporte é constancia, sacrificio e ganas de mellorar, ganas de superación. Para practicar este deporte fa unha inscripción no concello, pois isto é a través das escolas deportivas, o sea, pagan unha cuota anual, non sei se son 15 e 30 euros para todo ano, logo aparte teñen o gasto da licencia. E logo características dos nenos sí que non teñen que ter ninguna característica física especial, porque isto é un deporte para todo o mundo, sabes, pode practicar xente de 6 anos, isto é para todo o mundo, sabes, xente maior, xente pequena. Espero dedicarme, estar vinculado durante toda a vida. E axuda a ter uns valores que, como decíamos antes, o traballo, da constancia, o honorabilidade, sabes, o respeto polo compañeiro, ainda que sexa un deporte de contacto ou de combate, respétase moito o compañeiro. Nas loitas olímpicas hai dúas modalidades: loita libre olímpica e loita grecorromana. Loita grecorromana o xeito de loitar, a diferencia que a loita libre olímpica, é que non se poden empregar as pernas. É dicir, eu loito como meu compañeiro, se quedo tiralo, non podo usar as miñas pernas para facerlle bloqueos nas súas pernas, nin podo usalas para erguerllas, facer zancadillas, nin podo cos meus brazos coller as súas pernas. A loita sería solo de cintura para arriba, é dicir, podo usar os meus brazos para controlalo, collerlle a cintura, os brazos, cabeza e brazo, e dende aquí loitaríamos. En cambio, en loita libre olímpica pódense facer presas en todo o corpo, é dicir, podo usar as miñas pernas para facerlle zancadillas, podo usar as miñas pernas para bloquear dende aquí as miñas pernas, para bloquear as súas pernas para derribalo, facer zancadillas, bloquealo, barridos, podo cas miñas mans coller as súas pernas para tiralo. O xeito de puntuar neste deporte, a principal forma de puntuar son os derribos, de acordo? Chamase deporte de combate de derribo ou de agarre. De agarre quere dicir que están totalmente prohibidos os golpeos. Os propios agarres están limitados no xeito de que non podemos facer dano ao compañeiro, é dicir, non podría agarrar polo pescozo, nin podría agarrar, por exemplo, solo ao redor do pescozo cos meus brazos. Este tipo de presa estaría totalmente prohibido, porque podo facer ya no cos ganados, podo facer no pescozo. Tampouco podría agarrar, por exemplo, as monecas, digo os dedos, nin podería agarrar de xeito que forzase as articulacións ou que fixese unha luxación. Os codos, ou os ombros, as rodillas, ningún tipo de luxación. Os agarres sempre ten que ser de xeito que non pagará no compañeiro. Principalmente, a puntuación básica sería un punto, que cando somos capaces de levar ao compañeiro chan e cai boca abaixo, co peito no chan. Por exemplo, se nós estamos loitando con unha perna, se dende aquí son capaz de tirar o suelo, e o controlo, isto é un aspecto tamén importante en loita, o control, isto sería un punto, porque caiu boca abaixo. Se somos capaces de derribar con volteo, isto serían 3 puntos. Se somos capaces, dende aquí, de voltealo, por exemplo, con fase aérea, isto serían 5 puntos. Hai fase aérea e cae de espalda. Isto sería a máxima puntuación. Non só puntúan os derribos, senón que tamén puntúan a loita no chan. É dicir, aí, loita de pé e loita no chan. En que consiste a loita no chan? O loitador que é derribado, eu que o controlo, teño que intentar xiralo. Cada vez que o xire, puntuamos. De acordo? É dicir, ele está boca abaixo, temos uns 10-15 segundos para intentar xiralo. Que quer dicir xiralo? Que pase os seus ombros máis de 90 grados con respecto
Estamos. Se o agarro, podo facer un medio xiro, por exemplo. Aquí pasaría máis de 90 grados. Estos xa serían 2 puntos. Que puntúa exactamente igual que se le facemos, por exemplo, un volteo completo. Aquí. Se somos capaces de... Estamos loitando. Se somos capaces de xiralo, e unha vez que xiramos somos capaces de inmobilizalo poñéndolle os dous ombros na lona durante ao menos 3 segundos, non só puntuaríamos, senón que gañaríamos o combate. De acordo? E iso sería o primeiro xeito que temos de gañar o combate: o tocado ou posta de espaldas. Que máis xeitos hai de gañar? Bueno, o combate estruturas en períodos de 2 minutos e gaña o primeiro loitador que gañe 2 asaltos. É dicir, eu podría gañar o primeiro asalto, el gañaría o segundo asalto, teníamos que facer un terceiro asalto de desempate. Se eu gaño xa os 2 primeiros asaltos, pois xa gañaría o enfrontamento directamente. Son 2 minutos de tempo cada asalto e gaña o que máis puntos teña ao final do asalto. Dentro do propio asalto hai un xeito de gañar antes de tempo, que sería por superioridade técnica. Isto quer dicir, cando son capaz de sacar 5 puntos de diferencia o meu adversario. 5-0, 6-1, 7-2, o regulamento máis básico, digamos, un repaso o máis básico posible do noso regulamento. Sí que é un deporte onde é importante a forza, pero non é predominante, non é o que predomina no noso traballo. O noso traballo predomina moito máis a técnica, predomina moito máis a axilidade, a habilidade, moitísimo máis que a forza. A preparación física nosa non se centra no traballo con barras ou con pesas ou con mancuernas, como suele facer moita xente, ou como cree moita xente, senón que predomina, digamos, un traballo máis específico de loita, traballos co compañeiro, cargadas con compañeiro, empuxar ao compañeiro, traballos onde combinas forza e equilibrio, e xa metidos en traballos de forza, pois traballos con autocargas, como podesen ser dominadas. Dende aquí podense facer traballos, digamos, de bíceps ou flexores de codo. Podese traballar tamén extensores, calquera, se vos fixades, o material e o tipo dos agarres permiten calquera tipo de traballo. Este saco en concreto dá 17 kilos. Temos de todos os pesos. Chamámoslle moneco de suples e empregámoslo, pois eso, para moitos exercicios, pero principalmente está pensado para traballar os suples, xa que os suples é unha proxección, digamos, con bastante amplitude. A coordinación para facer estes movimentos, pois é incómodo tirar un compañeiro 20 veces todos os días, así. Non teño adversarios do seu nivel que me podan corrixir, que me podan prestar un sparring do seu nivel e do seu peso, sobre todo. Cal é a mellor maneira que teño eu para corrixir estes erros? Pois ter un loitador aquí estranxeiro deste nivel co que poda facer o que eu preciso, non? É un adestrador moi reconhecido a nivel internacional, ten orde benemérita do deporte soviético, é o máximo título que pode ter un adestrador deportivo, foi adestrador seleccionador da antigua URSS, é coñecido en todo o mundo. De feito, nós adestramos todos os anos en moitos países do mundo, sempre vamos con el de viaxe, ele é o que nos abre as portas, que nos leva. Actualmente é o seleccionador galego, traballa no Centro de Tecnificación Deportiva como adestrador. Con él sí que contamos moi a menudo para adestrar. Bueno, a relación que teño co adestrador con Iván, digamos que como un irmán maior para mí. Empecé en isto con él e, bueno, levo toda a miña carreira con él e vale que non me imagino facer isto sin ser con él. Se ele non quixera seguir adestrándome, igual me plantexaría deixarlo. Bueno, eu penso que o deporte
en España está bastante mal, porque ti adicaste a un deporte, a cada son os resultados. Evidentemente vedes que o esforzo é moi grande. Os deportistas españois, unha vez acaban a súa vida deportiva, eles non teñen, o Estado non lles agradece de ninguna maneira o que eles fan. Ti, por exemplo, estás en Francia, ti tes uns resultados deportivos máis ou menos normais, tes unha posibilidade de entrar para postos do Estado, por exemplo, creo que para a Policía Metropolitana e para o Exército, en Italia tamén, Rusia. Ti adicaste ao deporte e o teu país agradececho ofrecéndoche un posto de traballo e reconóceche os méritos que tes ti. Entón non partes desde cero como partes aquí. O problema que hai é que moita xente acaba a súa vida deportiva con 30 anos e se non estivo ben aconsellado na súa vida deportiva, despois non sabe que facer. E atopase con 30 anos sin traballo, sin preparación e sin nada. Pode haber algunha torcedura de algunha articulación, pero un dedo, algo, nada, que vendas. Logo as orellas, que nos pasa como os xogadores de rugby, que con rozamento se pode sesionar un pouco, pero lesións de gravidade por norma xeral non soe haber, porque o propio reglamento se preocupa de que non haxa. Vamos a competir para gañar o combate, non para facerlle dar a ninguén. Dentro dos piques que poda haber, como en calquer deporte, ninguén busca facer dano. Son religioso, so rezar o día antes. Gustaba sempre levar a mesma roupa, o mesmo chándal, xa está feito polvo, como te podes imaginar, e a mesma toalla. Se nós temos que levar unha toalla para a esquina para secarte nos descansos, si que levo a mesma toalla, pero non son, se non levo a toalla saio a competir igual, se non rezo tamén compito igual, pero normalmente soy facer esas pequenas cousas. En Londres 2012 o objetivo é ir a unha olimpiada.